Continuamos neste Vigo a debate tratando a situación, neste caso do mercado laboral, se esas cifras de desemprego que son máis positivas se están traducindo tamén en que a situación económica de dereitos dos traballadores mellorou tamén ou está afectando moito esa suba de prezos xeneralizada que temos. Tocáballe a Monse de Comisións Obreiras falar deste asunto. Marci, vasme a permitir, sei que non queda moi ben que vaya ao punto anterior, pero con toda que se está montando na provincia de Pontevedra, quero aclarar unha cousa. Vale. Primeiro, o comercio de Vario é a suma de distintos comercios que parte deles non tiña patronal, se chega a un acordo, un esforzo entre todos para leválo a cabo. Ben, o comercio de arte, que é a nivel estatal, hai nalgúnas provincias donde sí é beneficioso. E o que quero deixar claro, para que non haxa o run con este tema, é na provincia de Pontevedra o comercio de Vario é millor para as traballadoras e polos traballadores e é pola que apostamos Comisións Obreiras. Entón, eso é o que quería deixar claro. Vale. En relación ao seguinte tema, dices que todo o que está pasando é por esta reforma laboral. Decía que a culpa desta reforma laboral a calidade do emprego que temos, etcétera, etcétera. Non nos esquezamos da reforma laboral anterior. Non nos esquezamos. Seguro que algún día chegaremos á reforma laboral ideal. Neso tamén estamos, e unha cousa que nos estamos traballando tanto comisións como UGT é o que xa dixo o compañeiro, o tema da temporalidade dos contratos a tempo parcial, que a maioría deles son mulleres, etcétera, etcétera, e é algo no que queremos incidir que se vaya enriba, porque a maioría deses contratos a xente non nos acepta voluntariamente. Despois, outra cousa, estamos de acordo da desigualdade de xénero, e seguimos traballando para reducir a temporalidade. Antes dixeches que parte da xente a que se lle fai contrato é a xente que ven inmigrante. Esa xente, estamos nunha regularización que nos compartimos, porque estas persoas veñen a cotizar aquí, van a subir, veñen a traballar, xa estaban, non veñen, xa estaban, teñen que traballar para mellorar o noso estado de benestar, e a maiores, que algo que non se dice, son eles os que están, a maioría deles, facendo traballos, levando a cabo traballos que outras persoas non queren asumir. Entón, é algo que xa vai sendo hora que se teña asumido, etcétera, etcétera. Ben, que hai distintos sectores donde hai que mellorar as condicións de traballo, estamos de acordo. O exemplo o puxen antes con este gran convenio como é o do metal que afecta a tantos traballadores, donde hai postos que teñen que mellorar e donde a patronal non o quere ver. Desa parte que hai cousas que temos que mellorar da reforma laboral, de acordo. Ahora ben, eso decir en números grandes que é unha mala reforma e que as cousas, a situación non é positiva, hai un treito moi longo. Estamos falando, os datos non teñen nada que ver con temos ahora mesmo casi 22 millóns de afiliados á Seguridade Social, conseguimos baixar a temporalidade, que era unha línea vermella, o paro está en mínimos históricos, que hai que seguir traballando, por suposto, que hai un antes e un despois coa reforma laboral, o temos máis que claro tamén. E che pasa a palabra, Ernesto. Eu non me quería repetir moito na historia, pero creo que merece resaltala, non? Como aquí se dixo, nos firmamos un acordo que lle deu unha volta á reforma laboral do Partido Popular que gobernaba entonces no ano 2012, que foi máis alá incluso en aspectos moi importantes, foi incluso máis alá desa reforma, que foi darlle unha volta á contratación. Hoxe no noso país non se pode contratar contrato de obra de servicio, que era unha bolsa de precariedade e que viña de anos, de 20, 30 anos, xa non me acordo, cando eu tiña pantalóns cortos, por así decirlo, non? Eso desapareceu do mercado laboral gracias a ese acordo. O contrato de fixos discontinuos, eso
leva no mercado laboral desde que teño pantalóns cortos. O contrato a tempo parcial exactamente igual. Exactamente igual. Aquí que fixeron moitas empresas, mudar. E mudar é, eso existía xa antes, e agora vamos a facer contratos fixos discontinuos, vamos a facer contratos a tempo parcial. O que se está facendo por parte das empresas é a utilización ilegal do contrato a tempo parcial. E dos fixos discontinuos tamén. Pero nós estamos en unha mesa de diálogo social porque o que queremos é que tanto no contrato a tempo parcial como no contrato de fixos continuos ten que estar claramente xustificado. Non pode ser o que está acontecendo. Pero non se pode negar que efectivamente esa reforma eliminou de maneira drástica unha precariedade na contratación laboral que viña acontecendo décadas no noso país. Décadas. Quedan temas pendientes? Pois claro que sí, pero nós estamos nunha mesa a nivel de diálogo social estatal, estamos con este plantexamento. Hai algúns pequenos avances, claro que os hai, pero iso hai que leválos ao Parlamento, evidentemente. E non vamos a renunciar, efectivamente, a que quen ten responsabilidades en reforzar as inspeccións de traballo que se actúe sobre isto, sobre a contratación. O uso fraudulento dun contrato que está para ser un uso legal, non fraudulento, como é o contrato a tempo parcial e como é o contrato de fixos discontinuos. Esther. Si, é unha cuestión, porque é verdade que quixen dar algúns datos e o tema da migración pois non aclarei. Eu precisamente estaba poñendo estes datos enriba da mesa para dar valor a esa forza de traballo que nos ven e que nos está mantendo o mercado de traballo e, por suposto, dicindo que ningunha persoa é ilegal e que incluso, bueno, é totalmente necesaria a regularización non só de as persoas que entran, sino de todas as persoas que están traballando e, bueno, iso, simplemente aclaralo porque o dato foi posto precisamente para dar valor a toda esa poboación que está entrando no noso mercado de traballo e que é moi necesaria. E en canto a reforma laboral, xa sin querer ir máis alá, eu simplemente quero pôr enriba da mesa que os datos non esconde, o sea, que non nos podemos quedar solo no dato superficial, que os datos non son tan triunfalistas como parecen, e é verdade que hai certas cuestións como non é que se quedaran os contratos a tempo parcial ou os contratos fixos discontinuos, sino que hubo unha proliferación destes contratos derivados da aplicación desta reforma laboral. Sí que é verdade, bueno, podemos mirar os datos, pero sí... A utilización por parte das empresas de maneira fraudulenta destes contratos que sempre estuveron aí. E a lei, independentemente de que sí que haxa esa fraude, e aquí estamos en sectores que creo que todo o mundo coñecemos, como o sector da automoción, que fai moito fraude na contratación para seguir mantendo límites de temporalidade, non, efectivamente, eso non é da reforma laboral, pero o tema este dos contratos a tempo parcial con horas complementarias sí que é da reforma laboral. E sí que a reforma laboral o permite. Bueno, digo, a reforma laboral estes contratos levan non desde agora, non, levan 30 anos aí. O que pasa é que as empresas, como ahora teñen que contratar con carácter indefinido, están facendo un uso fraudulento da contratación de fixos discontinuos e da contratación a tempo parcial. Bueno, entón estás me dando... Bueno, sin entrar xa en que eu creo que sí que hai aspectos que a lei permite a respecto desta contratación que son lesivas, que a nosa organización así o considere, o que sí que podemos estar de acordo é co impacto que tuvo a aplicación fai que, aínda que sexa por uso, non todos esas condicións beneficiosas no mercado de traballo, sino que, como aceptáchedes, había moitas cuestións que matizar que se derivan da aplicación desta reforma laboral. Nos estamos defendendo a derogación das dúas reformas laborais, porque Tengo que ser este tema porque se non avanzamos con resto. Si nos ponemos en este tema, non avanzamos. Me gustaría tratar, porque algo tamén de actualidade, o tema do absentismo laboral, que incluso a Xunta de Galicia, o seu presidente, neste discurso que se fai aí de balance anual, o poñía como un dos principais problemas de Galicia. Falaba de un impacto de máis de 2.000 millóns de euros, ao redor do 3% do PIB galego, e que fala de poner en marcha un plan para reducilo, e o considera un problema de primeiro orden en Galicia.
Hai un problema ou non, Monse, co absentismo laboral? Hai un problema coa patronal e hai un problema coa Xunta. É a perversión do lenguaxe. Para empezar, estou de acordo co que dixo a ministra de zapatera tus zapatos. Eu creo que a Xunta de Galicia xa ten bastante traballo, sobre todo, por exemplo, o tema da vivenda, o tema dos Sergas, que vai incluído, e o tema do INS correspondelle ao Goberno Central. Que pasa? Onde tuvemos unha asamblea de delegados e delegadas, e no sitio onde estábamos había un ruido, non? Entón estábamos falando e había un ruido, que iba increchendo. Dicen, mira, o que está pasando co asentismo, co mal chamado asentismo, é este ruido que por parte de unha parte interesada, a parte empresarial e o goberno galego, están dando a entender que nós non queremos traballar. Pero nós sí queremos traballar, pero queremos ir a traballar sanos. E cando voltamos a traballar, estar sanos. E xa que puso tanto énfasis no tema do asentismo, por que non pon ese énfasis en como está funcionando o Sergas? Porque se o Sergas funcionase ben, moitas persoas voltarían ao seu posto de traballo. Pero se as citas tardan moito, despois que che fagan probas tardan moitísimo máis. Despois, outro punto fundamental, as mutuas. Temos un tema enriba da mesa, e aí si participa o INS, que é a determinación de contingencias, que tardan un montón de tempo, outras teñen que acabar no xulgado, e despois esta situación se leva a que cando os nosos compañeiros e compañeiras van que lle toca a inspección médica, lle dicen, como levas tanto tempo, como non sei que, como non sei canto, se non funciona a parte de atrás, se a mutua non me quere atender porque considera que eu estou desgastada, porque levo unha vida disoluta, e non foi polo que pasou no meu posto de traballo, non me atenden, uns falta de persoal non prioritario para eles, como é no caso dos Sergas, e outros non quero gastar cartos, etcétera, etcétera, e así estamos. Entón, é un tema dos traballadores e traballadoras? Non, sencillamente, o dito, que queremos traballar, pero con saúde. E despois outra cousa, o tema está, se fixo un estudio, o 37% das baixas son de 3 menos días, que, a menos que haxa unha mellora no convenio, vai a cargo a bolsillo dos traballadores. Un estudio de 2024. E hai un 28% que entre 4 e 15 días, que se aparte que soporta a empresa, de aí ese enfado mayúsculo donde non coincidimos nos datos económicos. A nós, como sindicato, o que temos que priorizar e o que queremos priorizar e o que lle tocaría a todos é a saúde das persoas, que as persoas estén sanas e non me estás costando mucho dinero. E hai outra cousa que a pusen antes en riba da mesa e que cada vez está collendo máis peso, aínda que non están buscando solucións, que é os riscos psicosociais, que son importantísimos, que lle está afectando a gran parte dos traballadores e traballadoras e fan como ese ruidiño, pero en sentido contrario, de non existe. Esther? Pois a ver, no susto estábamos preparando unha campaña de asentismo e parece que este anuncio da Xunta foi casi para dar, o sea, de feito saímos dicindo gracias por desenmascarar a realidade que está pasando. É escandaloso que se poña, o primeiro, isto non é asentismo. Non vamos a aceptar que se chame asentismo, porque creo que as persoas temos que ter o dereito a enfermar. E, sobre todo, temos que ter o dereito a sanar, que é o que agora está máis en cuestión, non? Como me comentaba Monse, o detrimento da sanidade pública, creo que non se nos escapa ninguén. Estamos en listas de espera para acudir xa a unha cita de atención primaria e hai certas patoloxías que teñen anos de lista de espera. Entón, con este panorama e logo
insistimos, para nós o incremento das baixas laborais é un síntoma, non é un problema. Estamos diante dunha poboación cada vez máis envellecida, con unhas cargas de traballo cada vez moito máis apretadas, con uns servicios de prevención que cada vez son máis de corta e pega e establecen menos medidas de garantía de protección. Co que comentaba, as enfermedades profesionais non se recoñecen en todos os sectores e hai unha carencia aí importante, que hai moitas persoas que realmente están de baixas, que teñen unha enfermedade profesional e esas son baixas sempre longas que aumentan as estadísticas. E logo parece que o problema é que as empresas perdan diñeiro cando, Mons estaba dicindo tamén, que estar de baixa normalmente para as persoas traballadoras ten unha merma económica importante, que fai que as familias moitas veces non coste chegar a fin de mes. Non é un tema baladí, non é algo que podamos dicir, non, porque as empresas están perdendo moito diñeiro e hai que controlar porque a xente está cometendo fraude. Estamos falando de cometendo un fraude que ten unhas consecuencias, o sea, que ese suposto fraude ten consecuencias directas nas vidas das persoas a nivel económico e a nivel de benestar. E logo iso, hai problemas como a saúde mental que sabemos que están proliferando agora mesmo na sociedade que están totalmente desatendidas, non? Co cal, insistimos, é escandaloso que se poña precisamente o foco en controlar algo en vez de decir que problema social está habendo e que recursos, donde hai que investir en outra parte para evitar que a poboación enferme, que realmente non creo que haxa ningunha persoa que quera estar enferma e o que estamos reivindicando xa non é o dereito a enfermar, é o dereito a poder sanar, non? Aquí creo, Ernesto, está esos tres de acordo, non? Non hai discusión aquí, non hai debate. Non, efectivamente, sí, aí temos coincidencia, como non pode ser de outra maneira, ao 100%. Pero, bueno, a verdade é que, a ver, neste país, das baixas que se producen, por poñer un dato, das baixas que se producen, porque o traballador ou traballadora está enfermo ou enferma. Porque así o dice un profesional da saúde pública, da sanidade pública. O 40% desas baixas por parte das empresas non se cubren. Non se cubren. Por lo tanto, é unha carga por o resto da plantilla, dado que esas baixas non se cubren, máis presión. É dicir, hai moitos factores que inciden na saúde das persoas traballadoras. Deso non se fala. Non se fala de poñer o acento na saúde das persoas, nas condicións que traballan, nos riscos para a súa saúde no desenvolvemento do seu traballo. Deso non se fala. Do que se fala e do que se está falando, porque o dixo o presidente da Xunta, de sacar 52 millóns de euros que o destino é para as empresas, para plans de non sei que. É que me perdo xa, sabes? Non sei, para plans de non sei que. Non, se realmente se quer abordar o problema dese paquete de asentismo que lle chaman, porque aí o meten todo, aí o meten todo, que decir, as baixas, por enfermedade, e moitísimas outras cousas. Primeiro, as empresas teñen que tomar conciencia de que a inversión na saúde dos seus traballadores é unha inversión que dá rentabilidade. E despois, hombre, a administración, eu digo porque nos están vendo as persoas, non, neste momento. É dicir, cando vamos a un médico, a un profesional, canto tempo temos que parar, cando vamos a un especialista porque temos unha doenza, produto do noso traballo, por exemplo, canto temos que esperar para ir a un médico de rehabilitador ou un rehabilitador, moitas cousas. Quero dicir que ao final, donde se ten que poñer o acento é na parte empresarial, nesa parte empresarial, nesa inversión, pero, claro, a administración o que non pode facer é o que está facendo, descapitalizando como lle chaman, a saúde, descapitalizando. Por qué? Porque onde hai que facer a inversión é na atención primaria, na atención hospitalaria, quer dizer, invertir realmente na saúde das persoas. Porque, efectivamente, se eso fose así, a mellor unha persoa non ten que estar 3 meses de baixa, esperando un ano
a que lle toque o traumatólogo, é que non pode ser, porque ademais, eso ao final acaba cronificándose, porque non se tratou este tema. Entonces, a inversión hai que facela na sanidade pública. Esa é a primeira inversión que ten que facer este goberno, porque seguro que non estaríamos falando destos datos. E se as empresas fan pola súa banda o que lles toca e o que lles corresponde, non estaríamos falando desto. Bueno, estamos na recta final, pero sí quería unha pincelada rápida do tema da inteligencia artificial, porque é algo que está transformando a sociedade, a maneira de traballar, algo apuntaba Ernesto antes. E claro, hai un dato, non sei a nivel galego, nacional, pero en Estados Unidos as grandes tecnolóxicas, parece que dominan o mundo, non? Meta, Microsoft, xa despediron a 80.000 persoas con isto da inteligencia artificial. Entón, así un apunte rápido, en primeiro lugar, Monse, oportunidade para mellorar ou perigo para os traballadores de perder postos de traballo? Como ves? As dúas cousas son posibles. Pode darnos beneficios reais, como reducir as tareas repetitivas, mellorar os servicios públicos, reforzar capacidades profesionales, pero tamén pode ser unha parte negativa, é dicir, non nos esquezamos de que é unha ferramenta utilizada polo empresario. E a parte negativa é que pode intensificar os ritmos de traballo, aumentar os controles, reducir a autonomía do traballador e volver máis opacas o esforzo entre o esforzo e a recompensa. Que é o que temos que facer aquí? Que é o que pedimos desde o mundo sindical? Que cando haxa implantación da IA, nos estemos nese momento. Nós non temos que estar no momento final de a IA despide de traballadores a ver como negociamos ese non despido ou outras lesións que poida haber no traballo. Nós queremos, a solución pasa para nos estar no plantexamento, ter poder de decidir, e cando algo non sea positivo, poder decir, por este lado non continuamos. Que pasa? Anteriormente, cando se constituíron as relacións laborais como coñecemos, aínda que foron evolucionando, tuvemos moitas décadas para ir perfeccionando. Que pasa? Que a IA é como un golpe que ven aí e que temos que andar todos a 100 para resituarnos e nós como sindicatos estar no principio desa instalación da IA para que sexa non lesiva para os traballadores e traballadoras. Esther? Bueno, pois eu estou un pouco tamén comparto o que está dicindo Monse, non? Trae cousas boas e trae cousas malas, pero sobre todo o que temos que ter claro é que dá igual o que nos pensemos, que está aquí, xa está aquí, e que o que é importante é que compre facer un análisis profundo e establecer medidas desde xa. A IA funciona a través dos algoritmos que sabemos que son sesgados, que hai moitos sesgos. Hai sesgos de xénero, hai sesgos de clase, incluso hai sesgos de raza, e hoxe en día non está habendo absolutamente ningún control, nin posibilidade, ni sequera se plantexa seriamente as persoas que están desenvolvendo este tipo de tecnoloxía establecer determinados controles ou trampear determinados patróns para evitar que este tipo de comportamentos que está tendo a inteligencia artificial vayan cara adiante. Entonces, bueno, creo que o primeiro é que o desenvolvemento ten que estar controlado e ten que haber certas normas que teñen que aparecer. Nas relaciones laborales estás aplicando e estás aplicando a niveis que incluso descoñecemos desde as persoas traballadoras e desde os sindicatos, non? Entón, o primeiro que temos que exixir é que, cando se este aplicando este tipo de tecnoloxía, que se nos informe, porque estás aplicando xa para valoraciones de desempeño, para seguimento incluso de baixas e cousas que poden condicionar incluso o despido das persoas ou a aplicación de certos complementos ou certas bonificacións. Entonces, o primeiro é que é importante que se coñeza e logo, como comentaba Monse, que a representación legal das persoas traballadoras non só teña coñecemento de que se está aplicando, senón cales son as normas que se están establecendo e dicindo hasta que punto ou en que porcentaxe
hai que ter en conta ou pode actuar este tipo de sistemas. Despois, efectivamente, a nivel de mercado laboral vai haber unha transformación, igual que houbo en outros momentos da nosa vida. Como a revolución industrial, non só industrial, eu vivín a introducción de internet cando estaba estudando e claro, foi un abismo de buscar na Larús a poder buscar en Google, non? Pois a isto nos estamos enfrentando. Entón, o que é tamén importante, e con isto acabo, é que as IAs non podemos deixar que actúen por sí mesmas. Efectivamente, sustitúen traballos, pero teñen que estar custodiadas e dirixidas por persoas para poder, digamos que, pastorear o traballo que están facendo. Por o momento non se está facendo iso. Claro, por o momento non. Efectivamente, é unha ferramenta, non é algo resolutorio. Claro. Ernesto. Bueno, eu pouco teño que añadir nesta cuestión porque estou totalmente de acordo co que se acaba de decir. É dicir, é unha realidade que temos aí. O mundo efectivamente cambia. Nós non temos nada en contra da implantación da IA, claro, cos matices que aquí se deron. Queremos estar nos ámbitos da empresa, queremos regulación, queremos xustamente que efectivamente hai un cambio, pero queremos estar nese cambio, evidentemente, para que isto non sea a selva. Claro, confiamos. Dito de outra maneira. Sí. Para rematar, sempre gusta lembrar as manifestacións, por o voso lado, onde será este venres? Que cambiades, ademais. Cambiamos, vamos a salir do barco de Colla e vamos a acabar en Castrelos con unha festa popular. Que volvemos aos orígenes, pediúnolo a nosa xente, que quería, como é un día, aparte de reivindicación, é un día de festa, porque é o noso día, pois toca tamén estar cos nosos e ter unha mañán e unha tarde especial. A que hora? Ás 12 do barco. Vale. No vosso caso, na Ciga? Pois nos saímos a mesma hora, ás 12 da mañán, da dobrada, para acabar na Porta do Sol. O que sí que a nivel comarcal hai outras convocatorias, tamén hai no Porriño ás 12 diante do Concello e na Guarda tamén ás 12 na Praza as de Copas, e no caso do Morrazo ás 6 da tarde, que vais a ir desde o Concello de Cangas. Pero digamos que a manifestación grande en Vigo, ás 12, desde a dobrada. En sitios diferentes esta vez. Coincidimos en horas, sí. Esta vez. Bueno, pois, Monse, Ernesto, Esther, un placer os tres. O ano que ven máis. A ver se cambio a cousa ou non, coa inteligencia artificial. Veremos. Gracias a todos. A vindeira semana máis Vigo Debate. Adeus.